por escoitar Oído de Beethoven, a túa emisora de música clásica de confianza. Son as 5:20 da tarde. Agora imos coa nosa sección de curiosidades. Pois mira, Alfonso, o que che quería decir antes é que a famosa bagatela para Elisa de Beethoven debe o seu nome á confusión dun copista á hora de transcribir a partitura manuscrita. A comer todo, Veña, cuidado na casa. Pepe, marcho! Ai, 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 amiga miña. Ai, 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 non andes soiña. Ai, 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 das risas das choras. Ai, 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 dúas señoras. Dúas señoras e un banco. Como mudou o tempo? Quen o diría? E aquí? Miña neiciña. Todo o que eu quitei daqui en riba. No, estaban no banco. Non ves como está o chan? Pois o banco estaba igual. Todo daqui a aí, coberto de plásticos. E mira, Xa sei, a xente nova, ni máis nin menos. Non saben convivir. Balbina, digo cho eu. e tampouco penses que fan por limpar un pouco, Non sabes como estaba o paseo. Nada de mantenimiento, Maruja. Mira, o outro día a noitiña estaba Pepe no noso balcón regando as plantas. Ai, que por certo, temos cada calabacín. Xa che dará Pepe unha semente. Eu non sei como fai, pero dáselle todo, muller. Bueno, pois estaba ali o fillo de... De quen? O fillo... Ai, as cabeciñas cada vez póñense peor, Balbina? O fillo desta da lá de arriba, muller. A filla do carpinteiro, a... Rosa. Ai, Rosa, muller, Rosa. Ai, Xesús. Bah, pois estaban ali. El e un grupo de rapaces debaixo do noso balcón. Mira, facendo un barullo, bebendo. Fumando. A saber o qué? E rompendo botellas. E de repente, Non se lle deu por poñerse a hostias uns cos outros. como cho digo, Balbina? Bueno, o que faltaba. Mira, están tolos perdidos, digo cho eu. Calquera día vaiselle a pinza a un e choramos todos. Xa verás. Mima. É o fillo de Rosa. El tamén fumaba. Ai, Pepe a tanto non chegou. Pero sei que cheiraba, sabes? Que lío. Pois Rosa non está para desgustos, Señoras, váyanse, non ve que están traballando aquí. Traballando, dixo Balbina. Ai, fixémola boa. Ti non crees que... Que van, muller? Pero ti non escoitas na televisión que están dicindo dos pandilleiros. Sí, coido que por Madrid por aí hai diso, pero aquí... Ai, sí, aquí non, E logo da droga que non chega aquí tamén. Oh, imos, Balbina, imos. Tranquila, Maruja. A praza é de todos. Non vai pasar nada, temos todo o dereito do mundo a estar aquí. Claro, ti non lle tes medo á morte, verdade? Arredemo que Señoras, esterca. non poden estar aquí, joder. Ai,
Xa marchamos, verdade, Balbina? Sí, é un pouco tarde. As 5:30. Señora! Señora! Ai, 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 amiga miña. Ai, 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 non andes soiña. Ai, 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 das risas pras choras. Ai, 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 dúas señoras. Ai, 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 amiga miña. Ai, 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 non andes soiña. Ai, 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 das risas pras choras. Ai, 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 ai. Dúas señoras.